Este proxecto de campamento mariñeiro nace no medio das actividades do centenario da Cofradía de Pescadores e fixámolo para buscar relevo xeracional. É que a mellor forma de buscar relevo xeracional que enseñándolle a pequenos como se vivía, como é unha cofradía de pescadores, cal é o mundo do mar hasta dende a cofradía de pescadores que é representante ata a lonxa que é onde se vende e incluso visitando o barco museo Boniteiro e dormindo nos cates onde dormían os mariñeiros que utilizaron ese barco da Virxen do Carme. Empezamos a actividade visitando a cofradía de pescadores San Juan Bautista de Burela. Aproveitamos tamén para visitar a fábrica do xeo, que é onde fabricamos o xeo que refresca o peixe que traemos os nosos barcos. Tamén visitamos as redeiras, as redeiros, tivemos incluso a oportunidade que algún pequeno fixara os seus pinitos cosendo. Tamén visitamos a Moncloa, escoitar aos vellos lobos de mar para saber cales son as súas impresións e como vivían cando eles traballaban. Fomos tamén, evidentemente, á lonxa a ver como se vende o peixe. Tivemos a oportunidade de ver as diferentes especies e, máis aproveitando que estamos en plena campaña do bonito, vimos uns bonitos ben grandes. E tamén conocemos a nosa costa. Evidentemente, disfrutamos do litoral, da iglesia de Coeda, fixemos un recorrido de unha milla casi en kayak, e tamén disfrutamos de xogos acuáticos, aproveitando que estaba baixa mar e había un día moi bon para eles. E tamén aproveitamos as novas tecnoloxías, metendo aos cativos, aos pequenos, en diferentes actividades con gafas de realidade virtual. Outra das accións que fixemos en este campamento mariñeiro foi a visita ao barco museo Reina del Carme. Despois das magníficas explicacións que nos deu Lino, visitando a ponte do goberno, a súa bodega reconvertida agora en museo, o seu motor, tivemos a oportunidade de dormir nos catres, revivindo así a forma na que vivían estes mariñeiros nos seus tempos no que este barco pescaba bonito nas nosas costas e vendía no noso porto de Burela. A verdade é que a experiencia mereceu a pena. Pois eu creo que o que máis me gustou foi o de dormir no barco, porque nunca o fixera, nin experiencias parecidas incluso, entón foi unha cousa nova que me encantou. A ver, a mí gustoume todo, pero o barco a noite foi moi guai, sí. Moitos, ao mellor, tuveron falando moito, entonces non pudemos dormir moi ben, pero dormimos bastante. O kayak, ahora as gafas, que víamos a realidade virtual. Foi moi guai, encantoume. E tú? Pois, ben, Eu aprendi a facer kayak e depois aprendi a facer os nudos estes mariñeiros para atar cousas. Eu fui mariñeira por un día. Tu, abuelo, cantos días fuches mariñeiro? Días moitos. Empecé con 17 anos, aos 72. Anduve ao Bonito, foi onde empecé, despois anduvemos ao Espada, anduvemos ao Pincho e á Valanta. Eso foron moitos. Non é fácil calcular os días do mar, que bota un mariñeiro. E tu, abuelo, desde cando te dedicas ao mar? Pois dedícome dende os 14 anos, que empecé con meu pai e con meus irmãos, ao cerco. Aos 16 fun ao Bonito, e depois hasta ir para a Mili, que se iba aos 19 anos antes de cumprir os 20, ao redor dos 20 anos.
Despois alá saquei o primeiro nombramiento de patrón na Mili, aproveitei para estudiar un pouco. Despois, cando vim da Mili, fume a examinar a pasajes para sacar un máis grande, o nombramiento de patrón, e despois fun para o mar. Anduve no Santa Frao, ao Bonito, a Masa Volanta, e pois anduve a Garansol, de patrón, no Ebenecer, hasta que me retirei. Na nosa familia, desde cando empezamos no peixe? Ui, xa hai uns cuantos aniños. Mira, empezou a abuela sobre o 1968, 67 ou un pouquiño antes, quizá. A ver, empezaron con pasos pequeniños, é dicir, foron vender polas aldeas, e hoxe iban por unha zona, mañá iban por outra. Pois íbamos, salíamos de aquí a Cervo, e desde Cervo todo por Rúa, San Román, e por aí todo, e víamos para outro lado a Trasbar a Castelo, íbamos a San Ciprián, íbamos hasta Morás, uns días a un sitio, outros días a outro, a Sumoas, a Xove, por aí. Cando íbamos a Rúa San Román ou por aí, e a Trasbar, sempre nos daban algo de ou maíz, fabas, daban ovos, o que tiñan elas para pagar. Uns anos máis adiante, empezou a haber máis peixe, no que é no porto de Burela, en San Ciprián. Entonces empezaron a exportar pa Coruña. Aí xa empecé eu a axudarlles un pouquiño, é dicir, iba de acompañante algunhas veces, non sempre, ao porto a comprar con eles o peixe. E aí empezou a miña andanza. A abuela e a máis o abuelo fixéronse exportadores de peixe, é dicir, exportaron a Madrid, Bilbao, Valencia, é dicir, todo España. Aí xa empezou tamén Tita, é dicir, miña irmá Mino, teu abuelo, estaba teu tío Manolo, a parte dos empleados que tiñamos, tamén había un montón de familia. Como cambiou a pesca desde que ti comenzaches? Cambiou na seguridade, na higiene e todo iso, pero o que é pescar cambiou moi pouquiño, porque se pesca aquí neste oficio de palangre, pescase con anzuelo, palangre, como sempre. Cal é o peixe que máis te gustaba pescar? O que máis me gustaba pescar era o bonito, que foi onde empecé. E depois de bonito, o espada. Cando me iba moito era o pincho, pero pouco a pouco fomos indo ao pincho. O bonito viñas de cada de días 12, agora por último 20, 22, o espada xa eran máis días. E no tempo libre, que facíades? Cando había traballo, traballa, cando non, xogar á braxa. E cantábades? Había un de Trasbar que cantaba, eu non anduve con el, pero sei que cantaba porque eran as cancións favoritas del, de Antonio Molina. E ele puñeronlle a cantar esas cancións de Antonio Molina, e ele puñeronlle Molina tamén. Gustaríache que eu me dedicara á pesca? Bueno, se che gusta, por que non o vas facer? É un oficio que se empeza a mellor de cero e chegas arriba, os que teñen ganas de traballar e ganas de medrar, empezando de cero, que noutros oficios igual se hai que adaptar e igual que empezas, acabas. Pero bueno, cada un tense que dedicar ao que lle gusta, podendo escoller, claro. Seguindo a tradición familiar, a ti gustaríache que me dedicara ao noso traballo? Bueno, non estaría mal. De todas formas, eso tes que decidilo tú. Se a ti che gusta a música, dedícate á música. Pois si, abuela, voume dedicar á música. Burela, aínda que desconocida, ten unha gran tradición musical. Entre todos deberíamos de recuperala. Burela é unha aldea, era unha aldea. Cantábamos: soy de Burela, bonita aldea, soy del pueblo que gana en las regatas con las traineras. Soy del pueblo que gana en las regatas con las traineras. Por la ría de Foz pasaba la fatina, rumba la rum.
llevando de remolque la lancha colombina, rumba la rumba la rumba del cañón, con sus 4 remeros, rumba la rumba, con sus 4 remeros y Victoriano encima, rumba la rumba a la rumba del cañón. As cancións mariñeiras, é o que te digo, os cantantes, os de fora tiñan pouco tempo para cantar. Agora sí, morría unha burra, canción ao canto. A canción ao canto, sí. Discurríanse, había un folclore, repartían a burra por trozos. Acórdame que morreron a burra, non sei se foron Vilar. Acórdame que dicían, non me acordo de toda, aí vai o tío José montado na burra, teixo como un garrote que parece un carallote. E dice a tía Flora, estírate, Joséiño, a ver se se toca un cacho aí por xunto ao fociño. Quen tuveron moita suerte foron as avellanas, que levaron carne para 7 semanas. Pero quen tuvo pouca suerte foi o tío Angán, que levou un pedazo e comeu o can. Estas cousiñas, sin xeito, pero era cho que había. Aquí cantábase todo, cando íbamos a todos os sitios cantábamos. Non estaba a xente berrando como agora, que berren e tiran pedras e tiran fai. Pero sí, que íbamos ao fútbol, as panadeiras que eran moi alegres. Ai, miña filla, eran moi alegres. Íbamos a regatas, a Celeiro, a Viveiro, a toda unha chaparrita que tiña a fábrica, que non había coches, non sabes, non había máis que un coche, e íbamos, todas as pandillas, chavalas jóvenes, non había pa onde ir, como agora, non? E íbamos. E cantábamos, se perdíamos, viñamos caladas, e se ganábamos, cantábamos. As rapaciñas do Porto, unha noite de xeada, foronse a arrimar ao muelle, por bonito Pampanada, e pola punta do muelle, viron unha vapora, era mensajera bella, ui, ai, ai, gritan todas a unha voz. E o patrón da mensajera era un señor reparado e dixolles, rapaciñas, ui, ai, ai, este peixe vai moi caro. E Josefa de Esperanza, miña tía Pepa, con moito disimulo, que como era posa en cambio, ui, ai, ai, pagas aunque seña duro. Socorro da panadeira, que era a que cociñaba, a min traedeme aceite que senón non faigo nada. A empanada estaba boa, aceite non lle faltaba, que como iba a Xionita, iba che ben engrasada. Xionita era unha sobrinha dos que tiñan a conservera, entón Xionita tiña aceite, que como iba a Xionita, iba che ben engrasada. As de Burela de Cabo levan xamón e touciño, e xa dicen os rapaces, ui, ai, ai, xa lles chega o tociño. E Loliña da Puchina, que non se enterou de nada, e cando foi a comela, ui, ai, ai, era a que máis apuraba. E que se sacaba a historia deste canto da empanada, que como eran as do Porto, ui, ai, ai, elas tuveron que pagala. Pero nada máis. Igual me falta algo, me sobra. A se acabar a película, pero bueno, cando se acabe. Botaban os bloques, non? Ás 6 da mañá, e cando acababan de botar os bloques, ali iban cantarlles ás mozas ás ventanas. E aquí iban que chamaban Elviro, que tamén traballou neste muelle, que se chamaba Elviro. E tiña unha moza tamén aquí. E cantabanlles: el gavilán que viene por comer queso, échale bien el lazo que quede preso, Eso cantaba yo a Elviro. Cando iban nas charangas con guitarras, facían charangas polas portas das mozas, sabes? Que agora non fan nada, agora como xa sai tele, e todo hai, nada. Todo é unha, nin cantan, nin bailan, nada, todo é unha burrada, andaba aí co botellón, facendo botellón,